O Atlético Chantada rachou cos empates e gañou de forma contundente no Sangoñedo por 5-1 ao Laxosa, pecha cancelas da táboa. Un partido dominado de principio a fin polos de Miguel. Os goles do Atlético foron dous de Eric, Piollo, Pastor e Gufi. Unha xornada na que tuveron minutos os que menos xogaron ata de agora. Ao principio salimos moi motivados, sabíamos que era un partido en principio fácil, pero bueno, inculquelles á xente que tiñen que salir motivados ao 100%, porque queremos acadar o puesto mellor posible. Incluso como vin que era así un partido cómodo, din oportunidades á xente que menos minutos estaba disputando, e a mí enhorabuena porque o fixeron de maravilla. Bueno, ahora nestas, dicías antes de quedar nos mellores postos, porque, bueno, o que as 3 plazas de ascenso xa non están fáciles de chegar, non? Non, os 3 de arriba, pois non fallan. Bueno, contábamos de ganar aquí o Arenas, o Sagrado Corazón, conseguimos uns empates, e, bueno, eso mermounos un pouco a aspiración a quedar, polo menos, a 3ª posición, pero, bueno, se non pode ser este ano, pois xa será para o próximo. Xogades ahora fora do Sangoñedo? Sí, timos un partido pois moi difícil, como quen di, unha guerra. Xogamos en Ríosil, campo bastante defectuoso, xente moi dura, pero bueno, nos vamos intentar de ir polo partido. Bueno, unha temporada que, bueno, para ser a primeira vez que estade nesta categoría, que este xogades todos xuntos e tal, pois, bueno, pois non está nada mal, non? Non, e incluso que xa a Liga empezara ahora, pois eu digo que era outra historia. Xa che digo, empezamos a segunda volta e de momento estamos invictos. Xogamos contra os 3 primeiros, 3 empates e o resto, pois todo victorias. O equipo ahora mesmo é cando está dando resultados. Estamos xogando moi ben, xa estamos compenetrados, agora cando realmente estamos disfrutando do esforzo dos primeiros partidos, da pretemporada e todo eso. Bueno, e logo para a temporada que ven ainda moito mellor. Home, en principio deberíamos aspirar xa a algo máis, xa temos que tir como mínimo xa de terceiros para arriba. O equipo ahora mesmo, se a xente non cambia, se volve a mesma xente, se veñen incorporacións, xa segundo ano, aspiración como mínimo o ascenso. Porque, bueno, o equipo está xa montado, non? Xa é un equipo sólido, tanto como administrativo, como futbolísticamente. Home, quedan moitos detalles, pero, bueno, para ser o primer ano, pois, bueno, dentro do que cabe bastante ben. Se a xente se volve a comprometer po ano que ven, a mesma que timos posibles incorporacións, eu penso que este equipo vai dar moito que falar. E despois, con aspectos económicos e tal, bueno, xa sabemos que isto da crise e tal, pois costa un pouco os cartos e tal, pero, bueno, vamos intentar de que mellor que este ano se pode ser. Por nesta tempada non vai nada mala cousa, están de sextos na táboa con 30 puntos, 20 partidos xogados, 2 cales, 8 gañados, 6 empatados e 6 perdidos.